Si eres galego, seguro que este tema o escoitaches en algún momento. Pois ben, o protagonista do Zapatillas número 25 é o autor deste remix que despois de sonar en Riazor non para de escoitarse en cada un dos recunchos da nosa comunidade autónoma. Hoxe recibimos a un DJ que compartiu cartel con Steve Aoki e Timmy Trumpet e que nunhos meses vai pinchar nada máis e nada menos que un festival como Son do Camiño. Benvido, Quique Varela! Moitas gracias, rapaces. Benvidos a este episodio número 25 de Zapatillas. Número redondo, Redondo e perfecto. Hoxe temos unha desas persoas que pode facer que pases unha das peores ou mellores noites da túa vida. Sempre millores. Temos a sorte de que estamos con un dos que te foi pasar ben. Quique Varela, que tal estás? Moi ben, é un placer estar aquí, é verdad, número redondo e con boa rima tamén, non? Non esperaba esa, verdad? É a mítica, sí. Como arrancamos, tío? O Peregal che dicen 15, que non podes facer a rima, penso que acabe ese número. Que estábamos onte preparando zapatillas e de repente chega un mensaje de Quique Varela que me dice: oye, levo zapatillas ou non? Oye, que nos dixo, eu non son de andar con zapatillas. E iso pasa a moita xente, que ven en chanclas. Oxe, a ver, enseña aí as zapatillas, Quique, xa que as traes. Non sei a que cámara, pero aí debe ser. Son das míticas que cumplen, Sí, Siempre sí. cumplen. Sí. Siempre Son cumplen. quentes, aguanta os anos tamén. Tiña unhas mellores, pero teñas en Santiago, na casa dos meus pais. Entón, esas son as que tiña onde vivo ahora, pero eso... Bueno, pero eso está moi ben, Teñen o seu toque. Sí. Bueno, son que as tal? míticas. Que tal che vai estes últimos meses? Que te vemos a tope pinchando por aí? Sí, moi ben, a verdade é que dentro do verán pasado sí que, co que falades de Muñeira e Chantada, sí que peguei un boom e agora pois todo moi ben, o sea, cada semana, 2 semanas hai unha noticia destas que non te esperas e que todo moi guai, a verdade. E como empezou esa pasión por pinchar? Xa fai moitísimos anos, o sea, eu de sempre creo que sempre escoitei electrónica, pero, bueno, como que escoita un tema normal, a raíz de, non sei, 2009, 2010, cunha radio con Máxima FM, pois empecé a meterme nun mundillo da electrónica, descubrir que é un DJ, que fai, todo eso. E despois, creo que en 2012, comprei a primeira mesa de mezclas, e despois, a partir de eso, pois, empezar pouco a pouco e ata o día de hoxe. O sea, que xa vamos anos. Como é? Os primeiros pasos para chegar a ser DJ, como son? Eu fixen todo de maneira autodidacta. Claro, O sea, é como que non hai uns pasos académicos, digamos, para seguir e ter un título. Ahora sí que se profesionalizou máis, incluso creo que hai ciclos de DJ. En Santiago al menos hai, non sei, Mírez, non sei en que máis sitios en Galiza, pero, bueno, a ver, ao final é como todo, podes aprender de maneira autodidacta, que che vai levar un poquinho máis de tempo, ou se tes un bo profesor, uns profesionales, pois aprenderá máis fácil, pero, bueno, penso que é como todo, o sea, hai xente que aprende inglés polo colegio e igual outros por series ou por videoxogos, ou ao final, pois, bueno, é botarlle moitas ganas. Este Zapatillas esconde unha historia moi bonita porque recibimos fai uns cuantos zapatillas a Xosé Tomé Speaker de porque foi o artífice da explosión de Quique Varela, é como que están entrelazados as zapatillas. Como foi ese momento? Como che chegou esa noticia de que, oye, un tema meu está sonando un estadio que fun toda a vida como é Riazor? Sí, o sea, eu do Depor son dende pequeniño, na miña familia nadie lle gusta o fútbol, o sea, creo que meus pais non saben nin 5 xogadores do Madrid ou do Barça. E se saben do Depor, saben a Lucas Pérez, Mella, porque eu son moi pesado na casa, pero por outras cousas nada. E o tema sí que xa funcionou ben, incluso antes de sacalo, xa de pinchalo cando iba eu, a xente molaballe moitísimo o tema, así que tiña moito hype. E cando saquei, pois, ao final pois pensei que, bueno, que un tema que podía encaixar en Riazor, e nada, a través dun amigo de Javi, que, bueno, traballa tamén con Sergio Tomé, pois dixenlle, hostia, pois non sei se falarlle porque pode encaixar, tal, e, bueno, pois eu me contacto con el, mandeillo, gustoulle bastante, pero díxome que, bueno, que en Riazor que non é unha decisión únicamente dela, ao final está todo moi meditado e tal, e dixouno como no aire. E xusto foi no partido de playoff, creo, contra o sí. Que ademais foi un dos poucos partidos que non puden ir. Que xusto tiña un viaxe cos meus amigos, que levamos como 15 anos xuntos e nunca fixéramos un viaxe, era rollo, buah. Pero o momento foi a hostia porque estaba, de repente o móvil empezou a vibrar e a mandarme moitísima xente vídeos e tal, e a verdade é que moi orgulloso. Ao final, joder, sendo do Depor de toda a vida, pois que son algo que fixeches ti no estadio de Depor, pois é a hostia. E a partir de aí explotaches, empezaron a chegar moitas chamadas e vas este ano pinchar no Son do Camiño. Sí. O sea, que eso non pasa calquer día. Sí. Como che chegou esta noticia? Bueno, eu sí que
ao Son do Camiño xa levou uns cuantos anos como público, e a verdad que é un festival que sempre pois tes aí como que podes chegar, pero bueno, ao final isto xa sabes que hai moita xente que o pode merecer, é moi difícil estar aí. Este ano xusto tamén co de Muñeira Chantada, pois empecé tamén con un manager, e xa me dixo, bueno, vamos a empezar a traballar así de cara a festivales, pero bueno, Son do Camiño xa teñen anunciados 42 de 48 artistas, este ano nada, o sea, olvídate. E un día así que me dixo, Quique, teño unha sorpresa para ti. Xusto deses dos últimos ocos, pois buscaban así un artista de música electrónica, tamén a poder ser que fora galego e tal, encaixeilles, a verdade que con moitísimas ganas, ademais, bueno, sendo Santiago, pois tamén pinchar en casa, pois é moi especial. A casa sempre tira, Luis. Sí. Como de importante son estas oportunidades que chegan a xente que está empezando? Como de importante que te cheguen no momento exacto para non decir, bueno, igual teño que buscar outra profesión? A ver, hai xente que se pensa que se o mete nun festival deses que xa vai vivir de eso, que é moi fácil. Pero tamén o que diste, tens que estar moi ben preparado. Eu, por exemplo, o que falabas antes de que pinchei con Timmy Trumpet e Steve Aoki foi en 2018 no Novaera Beach Party, que tamén é un festival de miles e miles de persoas, pero daquela, pois, digamos que foi xusto cando empecé a profesionalizarme un pouco, decir, vou a ter un perfil de Instagram que se vexa que é dun DJ, non subir as fotos cos meus colegas e cousas así, tiña que empezar a preparar música, e sí que é verdad que me deu un pequeno empuxón, pero non a nivel como para vivir, e agora sí que co do Son do Camiño, influído tamén polo da Muñeira Chantada, que levo moitos anos, e bueno, un pouco todo, pois sí que agora pois xa empezou a profesionalizarlo moito máis, e bueno, poder vivir desto e andar máis centrado nestas cousas. Que guai, que guai. O falando do tema de Muñeira Chantada, como surxe ese remix? A ver, eu penso que a música en galego pois xa leva uns par de anos, hai xente que leva máis, no? Pero un par de anos como sonando moitísimo, creo que cada vez pois estamos no mellor momento, porque saben máis artistas con temazos e tal. Sobre todo co das Tanxugueiras fixerase bastante viral, todo o mundo fixo remixes de Terra. Sí. E vamos, eu cando xa dixen, vou non facer, dixen, mira, xa hai 5 ou 6, deses 5 ou 6 hai 3 ou 4 que me flipan, é un pouco tontería facelo. Bueno, teñome que anotar, buscar de facer algo así. En unha festa que iba a pinchar en Oleiros, que é un pueblo de zona de Ribeira, non Oleiros de aquí, que sempre se confunde. Pois unha rapaza faloume e díxome, a ver se podes facer un remix ou pinchar este tema con outro pola noite, que me mola moito, e mandoume o de Berto, a Muñeira Chantada. Hostia. Berto con V, cando eran dous, non? E bueno, a verdade ao principio foi, gustoume a idea, fixen como un remix ao tema de Berto. Bueno, Berto xa está inactivo, agora está por separado. Claro, quería sacalo, entón, pois, como fixen unha especie de cover, unha versión, e dai saliu un pouco todo. E bueno, ao final, pois, o tema tamén moito mérito de Berto, porque ao final a miña versión é como un remix do seu. Entón, pois, eles, ao final, gran parte do mérito é deles. Cando ti empezas a crear un tema ou facer un remix, que é o que buscas? O sea, buscas a conexión co público ou simplemente o que a ti te veña? A ver, eu sempre fago cousas que me gustan. Por exemplo, centrome na música electrónica, non faría un remix dun estilo que non me gustase, que non me valese para pinchar e tal, pero bueno, a ver, obviamente pois buscas tamén un equilibrio. Depende do tema, por exemplo, o de Berto Muñeira Chantada, pois vía así que está bastante guai, pero faltaba un toquiño para leválo máis ao meu terreno de festival, pois é un pouco que busquei. Despois vas vendo un pouco co tema, pois o que che encaixa, que tes unha idea, dis, bueno, isto levo por este estilo. Pero, bueno, que a verdade que tampouco me cerro, se dun tema me encaixa a facer o dun rollo, vou non facer aí. Teño algúns que son máis rollo hardstyle, o de Muñeira Chantada ten un baixo dun estilo que se chama psytrance, e agora vou sacar agora que é un pouco máis tecno, o sea, non me cerro tampouco. Porque o teu género favorito é o tecno de lejos, non? Sí, a ver, aquí depende, a xente que está dentro da electrónica, tecno é como un estilo moi concreto, do que sería das wake ups e tal. Pero os de fora, o que consideramos tecno... Claro, se dis tecno a cousa que non é, enfádanse, non? Sí. O que coñece a xente como tecno, si electrónica, si o que máis me gusta. Despois gustame o tecno, hai outro estilo que é hardstyle, que é así un pouco máis duro, gustame un pouco... Dentro da electrónica escoito de todo, entón, pois gustame un pouco eso, pero sempre electrónica. Oye, falando xa das redes sociales, como crees que influye TikTok a hora de elaborar o teu repertorio? Porque a xente, vamos mandar un mensaje, en nombre de todos os DJs de Galicia. Os DJs teñen un repertorio, non lle andan pedindo cos carteles, pon a la morocha. Sí. Bueno, de eso falaremos ahora. Sí, bueno, pois deixo para despois. TikTok creo que é moi importante, o sea, hai moita xente que como que non se quere adaptar. A ver, obviamente é unha merda no sentido de que hai artistas que fan a súa música xa pensando no TikTok. Sí. Rollo, os 15 segundos virales, Sí. e a xente sabe eses 15 segundos, o resto nada.
non creo que te teñas que ir a ese extremo, pero sí que é moi importante, tes que estar aí. O sea, a min eso tamén me cuesta moito, non me gusta tampouco dar a cara e tal, pero tens que buscar a maneira de estar en TikTok e de que a xente lle interese o teu contido. E agora, pois, isto, co dos remixes e todas estas cousas, pois, están funcionando moi ben o contido en galego, de temas en galego, remixes, un pouco buscando así con imágenes de vídeos onde pinchei eu, poñendo das letras, e a verdade que últimamente están funcionando moi ben. Agora creo que teño 22.000 seguidores ou así. Vamos, moi importante para crecer. Que guai, que guai. De esos 22.000, dirías que hai máis de 22.000 persoas que cada noite piden un tema con móvil así. No, a ver, eu teño a sorte de que xa levo moitos anos que a xente xa sabe como o meu estilo ese. Obviamente adapto ao meu público porque non é o mesmo pinchar, cerrar unha verbena que pinchar en Pelícano con un artista de música electrónica. Ou no Son do Camiño. En Son do Camiño ou Pelícano podo tirar máis por o que me gusta a min. Digamos, por un sonido máis puro electrónico. E se vou igual a cerrar unha verbena, pois teño algún remix así, sempre sendo electrónica, pero de temas máis coñecidos, incluso a min teño un remix a física ou química, me refiro, tiro un pouco por eso, así que saber adaptar. Pero bueno, últimamente é bastante tranquilo co das peticións. Ao principio sí que me costaba un pouco máis a xente o de entender que non pinchaba reggaetón e tal, costoulle bastante. Ou pedirme un cumpleaños feliz nun festival de 3.000, 4.000 persoas. Rollo, que non me acordo que está ese ano, pero creo que Fernando Costa e artistas así, era rollo, sí, espera, vou poñer ahora o cumpleaños feliz para ti e para os teus dous amigos. Buscando en YouTube, cumpleaños feliz remix techno. Costalle un pouco entender eso, entendo que estás nun pub e bueno, estás co teus colegas e pides unha petición de boas formas, pois non hai problema. O sea, a mí tamén se me din, a mí molaríame que esta noite pinches tal, é un tema que me pode encaixar, igual digo, mira, pois, poño que non hai problema. Pero eso, hai xente que lle costa un pouco, sobre todo eso, ser educado como calquer profesión. Ti vas ao camarero, non lle tratas de malas formas ou a calquer persoa, vamos. Oye, falabas antes que estuveches pinchando en Pelícano. Como é esa experiencia de pinchar nunha das salas máis icónicas, xa non só de Galicia, que de toda España, non? Sí. Para min é a miña discoteca favorita. O sea, a verdade é que digamos que das máis espectaculares ou bonitas, non? Porque sobre todo cas luces que baixan e agora cada vez metenlle máis cousas, é unha locura. Sempre me gustou moito pinchar unha vez en 2018 e dende aquela sí que houve algunha vez que estuve a punto de volver, pero non quedou, e xusto o cadro que volvín fai uns meses con Parquineos e máis con colega, con Araisen. Bueno, para min eso é algo que me fai moita ilusión porque vou sempre ali a ver a casi todos os DJs e a sala impresiona moitísimo, sobre todo dende arriba, que estás así máis levantado e ves como baixan as luces e tal, a verdade que impresiona moitísimo. Que guai, que guai. E tú que prefieres, pinchar en unha sala de festas ou pinchar en exteriores? A ver, depende. Digamos que nunha sala de festas, pois igual é un ambiente un pouco máis íntimo, digamos que pois hai máis xente que vai por ti, como que é un diferente tipo de ambiente. Pero un festival ou así ao exterior, pois sole estar máis masificado, hai máis xente, e tamén está máis guai porque claro, ti ves para o fondo e ao mellor hai 3.000, 4.000, 5.000 personas e mola moitísimo. Digamos que son diferentes. Se é unha sala así bastante guai como Pelícano, quizás mola un pouco máis clube, pero os festivales tamén ao final son espectaculares. Hai moitos artistas que a súa principal motivación, xente que hemos tido aquí, é o contacto co público e a conexión que faz coa tua música coa xente que estás escoitando. Ti crees que é a tua motivación para ser DJ ou é outra? Sí, a ver, obviamente, cando faz unha cousa que a xente lle guste, pois sempre suma. Vos, por exemplo, se de repente empezan a ver o podcast de 1.000 persoas, pois damos máis motivación de seguir crecendo. Si ya esas 1.000 personas dejan un like, macho. Sí. Que de feito, vamos deixar como sempre fago animación aquí. Venga, suscribidevos. Pois, obviamente, sempre suma. Por exemplo, ahora, dende que empecé a facer así máis música en galego, pois sí que notei máis apoio de xente cercana. Porque antes, ao facer música en inglés, pois eu sei, falaba igual un tío de India ou tal, pero como que non notabas tan cercano. Sí que suma moito, e sobre todo cando estás pinchando, pois sempre tendes a mirar como reacciona a xente. Eu tamén me fijo bastante neso, o sea, non levo unha sesión preparada vai de pé a pá, senón que hai que ir improvisando dentro do teu estilo, adaptarte ao que quere a xente. E claro, cando a xente responde de moi boa forma, pois espectacular. Recordo este ano, o ano pasado no Rompetiño, que foi a primeira vez así que puxe muñeira chantada despois de que salira, a xente volveuse toda e a verdade que é dos mellores recordos que teño pinchando, porque ademais de estar pinchando, motivalos é cun tema propio. E se tuveras que tirar un triple e volver a ver este clip en septiembre e decir ahora cal crees que vai ser o tema do verán, por cal tirarías?
Como acerte, deixadnos un like. Buf, É que, claro, que eles non o saben, pero isto pillamos antes de aquí, de Camino Baixo. Diego díxome, vou intentar facer esta pregunta que pareceme moi top e eu teño esta lección. Eu non vou decir. Claro. a ver, é moi diferente. O sea, en electrónica, eu creo que teño un meu que vai funcionar bastante ben, que sacarei, no, creo que o Día das Letras Galegas, a ver se hai sorte. Que guai, está a puntiño, sabes? Sí, ese creo que vai funcionar bastante ben, porque Foi así... cando sacaches o Muller de Chantada, Sí. ano pasado. Sí, o sea, mola ese día que ademais é como algo propio galego. E despois así temas de fora, é que tería que pensalo. Teño tantos temas que... Primeiro que se te ocurra. A ver, o de Thank You de Dimitrios Like Mike e Tiesto, que é a vocal, como unha versión de Stan de Eminem. Sí. Ese está funcionando bastante ben. Despois, que outro tema se vou decir? A de Fuego de Timmy Trumpet, que... Sí, bueno, esa tamén, xa, tanto original como remix que fixemos. Cóstame pensar algún outro máis. Bueno, tiro polo meu Venga, e tiro po triple aí a ver se funciona bastante ben. Cales son, o sea, se ti tuveses que ahora falar con esa persoa de fai 10 anos, ou, bueno, máis de 10 anos xa, 2012, que non tenías a tua primeira mesa, cales serían os pasos que lle recomendarías ti para chegar onde estás hoxe día? Bueno, primeiro dedicar ter pasión, o sea, facelo porque che gusta de verdade e non por decir, bueno, quero chegar ao nivel máis top porque é como todo, como no fútbol ou calquer cousa, ou ser influencer. Chegar aí ese 0,1%, entón telo que facer porque che gusta. Despois tamén dedicarlle moitas horas, porque, bueno, para prepararte e facer as cousas ben, ser constante, tamén moi importante, e despois tamén, quizás, dedicarlle bastante á produción dende o principio, porque empecé moito máis tarde a producir en 2017-18. Se queres crecer, podes chegar como DJ hasta certo punto, igual a nivel Galicia ou quizá algún a nivel España, pero se queres crecer moito de verdade, tens que facer os teus temas propios, que a xente lle gusten e que che veña a ver por eses temas. Exactamente, eso foi o que nos dixo Roquiño, que lle mandamos desde aquí un saludo. Sí, Foi dos un grande. primeiros invitados que veo a Zapatillas, que de feito é que ten un récord de visitas en YouTube. Sí. Que se marcou 1700, creo, algo así. sí. Les mandamos desde aquí un saludo a Roquiño, que tamén nos dixo que era moi importante a hora de inspirarse ter unhos referentes. Cales dirías que son os teus referentes? Creo que van variando cos anos, o sea, eu levo moitísimos anos escoitando música electrónica, que quizás ao principio, cando era máis a época do boom de Tomorrowland e tal, pois sería Avicii, David Guetta, Swedish House Mafia, Leigh Bad Luke. Cuidado. Sí, sí. Oh. A verdade é que son a hostia. Levan moitísimos anos sempre sendo trascendentales. E logo, co paso dos anos, pois agora tamén que escoito outros tipos de estilos, pois dos que máis me gustan últimamente, Fred Again, que non é moito do meu estilo, pero digamos que é un tío con moitísimo talento, produceulle o último álbum a Ed Sheeran, o sea, está coreándose con xente bastante boa. Bueno, Flojo. Sí. flojito. E agora tamén dos últimos que máis me está gustando é un DJ creo que australiano que se chama Marlon Hofstad, que tamén está bastante guai, así un rollo techno trans, está bastante guai. E como se ve Quique Varela dentro de 10 anos? Cales son as túas visións de futuro? Pois seguir crecendo, o sea, oxalá vivindo desto, podendo facer o que me gusta, pinchando electrónica e tal. A ver, primeiro ahora a corto plazo, pois sentarme en Galicia e bueno, seguir crecendo nese sentido. Despois, se todo vai ben, pois intentar seguir crecendo a nivel España e senón máis a nivel internacional, pero bueno, o sea, eu creo que xa conseguí bastantes cousas que se Modify 10 anos non o creería, un pouco traballando no día a día e disfrutando o momento, sobre todo, e hasta onde chegue. Eu teño unha pregunta que sempre me resultou moi curiosa, que é o tema de... A que huele Lucas Pérez? Outra vez. O tema de, bueno, DJs ao final estades no mundo da noite. Eu penso que é complicado aguantar pois, toda unha noite traballando e dándolo todo. Aí vai acabar con preguntas de os DJs drogados, non? Sí. Exacto, era o que quería preguntar. Quero dicir, é habitual no mundo dos DJs ser, o sea, unha persoa que vai estritamente a traballar e non se desvía por ningún outro lado ou fai falta máis para aguantar A ver, eu creo que hai de todo. A xente super top, ainda que non me pareza, eu penso que son os máis sanos, porque, o sea, non sei cantos anos terá David Guetta ou Tiesto, pero deben andar cerca dos 50 e pico, 60. Non botas 30 anos pinchando 3 veces por semana e o verán todos os días casi,
drogándote, bebendo, porque a larga pasa factura. O sea, mira, por exemplo, no caso máis triste a Vichy, que bebía porque era moi tímido para aguantar o da noite e tal, e durou hasta os 27 anos. Ao final, creo que se estás a ese nivel, pois telo que tomar bastante serio. No meu caso, cando vou pinchar, nin bebo, nin me drogo, bueno, o sea, drogarme nunca, beber sí que cando salo de festa, pois, salo, bebo e paso ben e tal, e ningún problema, pero cando vou a pinchar, sobre todo, xa cando ahora se hai xente que contrátame para verme a min, estáme pagando un caché e tal, pois xa tamén por respeto ao promotor e tal. Ser o máis serio posible e intentar facer o mellor posible. Despois que algún festival pois pincho pronto, teño a miña botella no backstage e tal, e despois pois bebo un pouco, pode ser. Pero bueno, cando vou pinchar, normalmente aguas e se estou moi cansado do Red Bull. Falabas antes da imagen, que a raíz de cando folles pinchar con Steve Aoki e Timmy Trumpet que empezaches a cuidar a imagen. Tú, canto crees de importante que é para un DJ ter a súa imagen ben feita? Moito, non te sabería decir un porcentaxe exacto, porque ao final hai artistas, sobre todo vexo no mundo urbano igual, que importa máis a imaxe ou como vistes, que o que sei, pois van as súas cadenas de oro ou tal, como para aparentar que son máis. Papi, para frontear. Sí. Pois igual para algúns artistas é un pouco máis a imaxen que ou para un artista que sexa influencer ou destes que hai así, importa moito máis, pero sí que é moi importante, ao final ti tamén teste que creer un artista no sentido de pois aparentar unha persoa en plan un DJ serio, eso nas redes sociais, pois que as túas redes sociais sexan unhas redes profesionais, que non estés aí subindo punto e digo si me lío, cousas así. En plan, subindo victorias do Fortnite, claro, a ver, está ben levar a túa parte persoal, claro, pero sempre levando unha seriedade. Despois, pois, podo tomar con máis humor ou menos, pero eu creo que é moi importante. Ti se ves un DJ que entras no seu perfil e apenas ten cousas de DJ e tal, pois xa non o tomas a nivel serio. Yo opino. O Bella, tío, subindo fotos dos filtros de Instagram. Sí, bueno. Bella, te queremos, de verdade. Bueno, pero tamén nesta parte, quero dicir, dar unha sensación máis personal, máis de cercanía ao espectador tamén pode ser unha boa estrategia. Sí, sí, o sea, levar unha parte persoal está ben, pero aínda así como un apartado, o sea, ten que levar as redes sociais de maneira seria, entre comillas, que eso, que des unha imagen de que eres un DJ e tal. Ti vas ver un artista e se te fijas, pois todos coidan moitísimo a súa imaxen, no que visten, pois ao final todo eso influe bastante. Como eso, digamos que ser alguén, o sea, aparentar ser un artista, digamos. No mundo dos DJs hai temas de patrocinio, é habitual. Sí, a ver, os artistas grandes, sí. No meu caso, bueno, se alguna marca quere patrocinarme, estou aberto, pero... a ver, sí que hai, o sea, como todos, o sea, pois marcas de roupa, incluso de cascos, bebidas energéticas, ou de alcohol, incluso, nese caso sí que hai tamén patrocinios. Non sei que podemos deixar a Louis Armstrong. Deixámoslo un pouco sucio, verdad. Está un pouco sucio, pero eu penso que a sociedade é o que lle dá o carisma, non? Sí. Venga. Para poñerlo na cabina, non? Sí, que de feito cando veu Lucía Dávila dixo, estos chicos me recibieron con un estatua de Luis Armstrong fea e unha pelota al Depor sucia. Sí, macho, Lucía Dávila en feito. Vamos allá co ping-pong, Quique. Estes son unha serie de preguntiñas rápidas que tens que responder no menor tempo posible. Pero obviamente non che vamos poñer unha pistola na cabeza para... Sí. Bueno, Esther me saturouse cando lle preguntei por nombre, dixo... Pero vamos allá. Nombre? Quique. Idade? 27 anos. Un referente? Veña, vamos a decir Fred Again, que dixen antes. Dentro do tecno, cal é o xénero que máis te gusta? Cóstame bastante escoller un, pero digamos que ahora igual quizás o hardstyle ou... Unha colaboración soñada? Mira, tirando por Galicia, Baiuca, molaría moito. O teu bolo soñado, que non sei se o son do camiño, obviamente. A ver, o que soña todo o mundo, penso que Tomorrowland. E por último, vamos allá con as más picantes, se viene. Cal é o contacto máis famoso que ten Quique Varela na agenda do seu móvil? Quizás Blasterjaxx, que son os que fixeron o tema de Fuego. Hostia. Estuve falando con eles para ver se saiu o remix oficial. E se non, Wanjar ou DJ Nano. Wanjar? Que? Wanjar? Conozo de antes de que sí. se influencer, sí. Hostia, es moi no. buena, Pues Wanjar, sí, vente a zapatillas despois da velada, coño. Wanjar, xa sabes. Bueno, pues nada, vamos allá con xogos estrella de zapatillas. Todos Vamos están allá. vendo xa sabedes o que, porque vamos feito 50.000 e contigo xa falamos. 24 para ser exactos. Porque Fixemos en todos os episodios, No, porque no especial humano non.
Ah, verdad. É verdad. Entonces vamos allá con máis ou menos a ver si é capaz de batir a Sergio Tomé aquí, Quique Varela. Vamos allá. Vamos allá. Quique, estás listo? Listo. Vamos allá. Que a primeira prueba que dixen eu, é fácil, pero eu penso que é fácil. Non se llevo. Vamos allá. París con 88.500 contra a superficie de supermercados Mercadona. Máis Mercadona. Sí? Eu creo que sí. Sí. Bien. 1.950.000. Empeza fuerte Quique, vamos allá. Mercadona contra Elon Musk, dueño de Twitter ahora mismo. De X. Perdón, Sí. te digo. Vais a sempre Twitter. Menos, diría. Menos Elon Musk. Sí. Sí, eu te en España. Sí, bien. vale, 157.000. 157.000. Está ben, está ben. Vale, esta creo que é fácil. Elon Musk ou barbecue? Que agora o streamer. En plan, Elon Musk ten máis ou menos, ¿no? Que Elon Barbecue. Musk ten 157.000 E barbecue non sabemos. máis ou Que menos? ten máis. Elon Musk ten máis. Entonces ten menos barbecue. Sí. Vamos allá. Sí, vale. O bon é que cando tes 3.000, a siguiente, por moito que che salga, zoom, activa remote, que guapo. Zoom, que é o das Sí, villanas. Sí. Entonces- máis será 2021, supoño que moito Sí, máis. Sí, Ten que ter millóns, sí. Bueno, tampouco ten tanto, pero ten 23.000, ten máis. 23.000. Bueno. Sí que va a tener unha barbaridade. Vale, temos ahora Zoom contra Nicky Nicole. Nicky Nicole, sí o no? Diría quizás máis de búsquedas por a Máis música. Nicky Nicole? Sí, Sí. tamén por máis. Non me lo puedo ver. Non me lo puedo creer. 8.500. Bueno, tes a oportunidade de facer un segundo intento. Damos un segundo intento. Ahora mismo estás último, 14. Quique. Sí, sí. Hay que levantar Sí, esto. sí. A ver, hasta el último también está guay. Hay que levantar, sí. Vamos allá, Kike, con segundo intento. A ver si somos capaces de superar esos 4 acertos. Tenemos ahora a plataforma de reproducción de música Spotify. Patrocinio do Barça contra Donuts caseros. Spotify ten a hostia, ¿no? Spotify ten 763.000. Sí, Os donos teñen menos. deberían ter menos, sí. Vale. 8.800. Vamos allá coa seguinte. 8.800 contra Twitch. Ten Twitch máis. banea. No, Twitch. Supoño que terá máis. Vale, máis Twitch, sí. Sí. Vale. 4 Bueno, millóns. igual, casi, 4 millóns. Twitch contra Sushi. Ten máis Twitch. O sea, 124.000. 124.000. sí, non ten bastante. Vale. Buah, Sushi contra No, Evoland. no. Golan ten moitos menos. Esto sempre engaña, eh. Esto sempre engaña. Sí. Esto sempre engaña. 590. Vamos allá coa seguinte. Egoland ou Illo Juan. Máis e yo Juan. Bien, pero tampouco tan tanto, 25.000. 25.000. 5 acertos, vamos allá. Ou Illo Juan ou a serie Lost. Ou perdidos. Perdidos, sí. Uf, eu de series, a verdad, o sea, sei calé obviamente, pero A ver, 25.000 para ser Illo Juan creo que un pouquiño. Penso que pode ser máis de serie. sí, tiramos máis. Va, eu diría a serie, quizás tamén porque a xente pensa que busca a serie para ver, e yo Juan quizás é máis, o sea, seguilo en redes sociales que buscalo. Sí, Tamén, claro. Pero bueno, máis a serie, entón. sí. Ya acertó, vamos allá, 6 acertos. Bien. 53.000 de Lost contra o Betis. Contra o Betis. Hostia. Viva o Betis. Canto dixeches que fixo o último? O sea, para... 53.000. No, digo, o que peor quedou de todos. Mandallo, que fixo 5. Mandallo, tes que volver. Mandallo. Vale, pois. Xa, Os tú que damos estás por último seguro. xa. Era- 76. Cal era? Perdidos contra, o sea, con 53.000 contra o Betis. Uf. Tiro polo Betis, veña. Buah, Pero... Eu diría que sí, porque al final la xente que busca os resultados de fútbol do seu equipo Sí. tal. ¡Sí! ¡Hostia! 900.000 búsquedas. Iba a decir menos, Vale, ahora tenemos Betis con 955.000 búsquedas contra Ayuso. Que esto, bueno, está claro. Nada, pouco Betis. 100%, viva o Betis. Bueno, ten mal... Ay, Dios, Carajo, con Ayuso. Cantaste? 461.000 Hostia. Ayuso. Ayuso está poca de todos, Joder. Vamos allá. Ayuso contra Mangel. Ten máis Ayuso. 100%. Sí. Vale, 5.800. Está empezando a meterse ahí en zona caliente, Mangel con 5.800 contra Luzu. Pero date cuenta en 2021. Que en 2021 Uf. Mangel... Pero en 2021 creo que fue la serie esta de Minecraft. Pero Todos. Mangel, esto era 2000. Si, si se fora 16 ou así... Claro. Que a ver, que Luzu tamén era máis desa época. Sí. Ahora sí que está un pouco máis. Diría Luz. Cantos tiña Mangel? 5.800. Máis Luzu. Yo diría también por ahí, Bien, 11.500.
Vamos allá, acertos. co seguinte. Luzu ou Xa en metade de tabla. Fortnite. Máis Fortnite. 100%. Vale. Bien, 456.000. Ten menos Fortnite que Ayuso. ¡Oh! Es verdad. Fortnite Fortnite contra Bad Bunny. está indicado. Cantos... Va. Claro, as búsquedas en Spotify non contan. Sí, o sea, máis en Google. Buf. Tiro por Fortnite. Sí. Sí. Vale. ¡Sí! Sí, vamos. 12 acertos, que ben, vamos allá. Galaxia. Co seguinte, Bad Bunny ou Thibaut Courtois. Cantos tiña Bad Bunny? 177.000. Buf. Igual corto anda por ali. Pero digo que máis Bad Bunny, quizás. Vamos a probar. Sí, 3 acertos. 30.000 de Courtois. Vale. Courtois contra Amunique. José Enrique, tu padre es Amunique. Máis Courtois, sí. No, Amunique, no, Tío. te imaginas. No. Hostia. O sea, 2.400 personas buscan en España Amunique ao mes. No, ahora Volvemos a ir. Alex el Capo. Contra Alex el Capo. Buah, non me acordo cantos tiña ese capo. Pero creo que tiña un poquinho máis. Sí. Sí, no. Quizá tiña 4.000 ou 5.000. Sí, pode ser. Amunique ten 2.400. Va, pois vamos con ese Sí, capo. Alex el Capo tiña máis que Barbe e Barbe tiña 3.000. Mm. Sí. Bien. Está a 2 acertos de colocarse segundo. Entonces temos ahora Alex el Capo ou Luis Suárez. Luis Suárez ten máis. Luis Suárez, eu tiraría tamén por Luis Suárez. Mais. Sí. Sí, 90.500. 90.000. Ay, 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 ay. 16 está. Estás terceiro. Vale. Luis Suárez ou Karmaland. Ten máis Luis Suárez. Sí, Sí, Carmen eu creo que 2021. Joder, 200 búsquedas. búsquedas. Vaya tongada. Vale. La Labrador siguiente. Retriever contra Carmela. Máis o Labrador. 18 Vale. acertos, estás a 3 do récord, No. Sí, 21. Es verdad. Hostia. Uf, Labrador Retriever con 40.000 ou Marbella. Bueno, o que me vai levar el logo facer. Editar todo Ya, eso. hombre, que se joda. Venga, a traballar, carajo. Labrador Uf. Retriever ou Marbella. Dalle ao revés do que che diga aquí que para perder. Penso que van a estar cerquiña. Diría Marbella, quizás. Marbella. Sí, por turismo. Sitio turístico e tal. Marbella, 100%. Sí. A 2 acertos de batir a Sergio Tomé. Bueno. Oi, guau. Bueno, las dos Españas. Marbella con 90.000 ou Esther Expósito. Uf. Manos a la cabeza. Mm, Uf, eu aquí. 90.000 tiña Marbella. Sí. É que ademais son bastantes 90.000. Sí, pero eu penso que. A ver, Alex el Capo tiña 25.000. Sí. Es que- E o Juan que tiña... Tamén 25.000. Buah, verdad que era tampouco, era... Crees que Esther Expósito pode ser 4 Alex el Capo? Sí. Eu creo que sí. Eu penso que sí. Veña, dalle que sí. Vamos allá. Ui, va, ¡No! Cantos ¡Estamos tiña? 9 acertos! Esther Expósito solo é 2 Alex el Capo. É unha décima parte de Ayuso. Sí. Non me lo vou Bueno, pues hasta aquí chegamos. Eu penso que moi ben. Temos novo clasificado na Segundo. Sí. Pero naide capaz de desbancar a Sergio Tomé, man. Sí. Hai A ver, que... hay que borrar ese tamén me puxo muñeira chantada, non me vou desbancar, home. Quedamos aí. Te volvería a favor. Sí, sí. Kike, muchísimas gracias por vir. Pasámoslo genial contigo. Como sempre decimos, moitas gracias por vernos. Dadelle un me gusta a este Zapatillas, suscribidvos ao canal, compartidlos Comentade con algo todos os tamén. colegas. A ver que vos mola que veñen nos seguintes episodios. Sí, exacto. Que digan para eles cal vai ser o tema do verán tamén. Veña, verdad? Que Tamén, deixade nos Que poñan en comentarios. comentarios. E vémonos dentro de 2 semanas no Zapatillas número... 26. Achegámonos ao 30, que pode ser o que sexa o que cerre esta segunda temporada de Zapatillas. Pero eso veremos Pode ser. máis adiante. Vémonos. Chao.